así, a bandeirinha esta pequena. Nos dixemos, bueno, xa que vamos a Lugo, eso é mentira, non foi por eso, foi por outra cosa, pero bueno. Xa que vamos a Lugo, e en Lugo estas non se proliferan moito, pero sí as grandes, as que tocamos ao principio. Non sei se vos decatades que se tocan con a mano esquerda. As grandes agarran o instrumento con a mano esquerda e movemos a dereita. Pero todo isto non é así, non son só as grandes, tamén as pequenas. Hai algunhas zonas, sobre todo lá, nas Rías Baixas, que tocan a miñeira da mano esquerda. Hace que o resto de Galicia. Entón, claro, isto nos chama a preguntar, nos decimos, bueno, vamos a ver, de onde ven isto da pandeireta? Pois eu que sei, non que era carneiro, non? Un pouco pelexo. Pois non, nin que ven de lá os países árabes, que eles tocan a esquerda. E no resto da península, agarran a pandeira con a esquerda e moven a dereita. Entón aquí ahora nos preguntamos, sendo a muñeira o ritmo autóctono, e nestes sitios ali, pouca cousa que queda, tocan con a mão esquerda, que pasa? Que evolucionamos? Pois claro, non é verdade, dá igual. É que en realidad os galegos danos igual tocar de dereitas que de esquerdas. Para as festas, danos o mismo que sea.
Jacobe Martínez. Un virtuoso de acordeón, José Luis Romero. Compositor, arreglista, músico. Hoy te acompaño a guitarra.